vamos aquí a opcións, preferencias de aplicación. En esta nova ventá que temos aquí, podemos ver aquí a apariencia, nesta pestana, está la pela. Aquí podes ver o espazo mínimo da grella en 10 píxeles, podese cambiar. Tedes a linguaxe da aplicación, eu teño en galego, podes cambiar. A linguaxe dos comandos, que sería o que se poñería aquí na línea de comandos, se o queredes facer de forma manual. Despois tedes aquí a apariencia, o que serían as cores, pois por exemplo a cor de fondo, que se pode cambiar do que sería esta zona de traballo, a cor da grella, o que sería a malla de puntos que tedes por aquí. Despois na lapela directorios, pois hai unha serie de directorios para, digamos, indicarlle ficheiros de configuración. Despois por defecto temos as unidades que utiliza a aplicación, son os milímetros. Tedes unha opción de autoguardado, que son cada 5 minutos. Bueno, despois tedes aquí estas opcións para, digamos, restaurar a configuración inicial de que toda a aplicación ou da interfaz. Outra opción que temos é a das preferencias para o de uso actual. Aquí tedes a plantilla para o que sería o formato do papel. Aquí tedes a previsualización. Podes cambiar a orientación, horizontal ou vertical, indicar se queredes marxes. Pois aquí podemos indicarlle, pois se queredes 10 milímetros de marxe, ou deixalo como estaba a 0. Número de páxinas tamén se poden indicar. As unidades sabemos que por defecto eran milímetros, podemos indicarlo aquí se queremos. Esta sería a precisión dos decimais, con 2 sería suficiente, o mismo para os ángulos. Aquí podes ver que temos 2 decimais de precisión. Que a malla, podes amosar a malla, aquí podes ver estes puntiños, separala. O espazo entre a malla podemos indicalo, pois, a 10 milímetros, que quede fixo. A grella pois ortogonal, como está neste caso, vedes, son líneas horizontais se unimos os puntos, e líneas verticais se unimos os puntos. Podes cambiar a grella isométrica, que sería unha referencia onde temos, digamos que, un 6 formando 120 grados. Depois temos a hora de acotar, podes cambiar o tamaño da acotación, da imaxen, das flechas, por exemplo, do texto, etc. Aquí podes configurar cada un os seus gustos. O separador decimal o podemos cambiar de punto a coma, etc. Estos serían, digamos, o número de segmentos que forman unha liña. Cantos máis segmentos, pois o trazo é máis suave. Isto notase cando amplías moito. E os puntos, pois a forma de representar un punto normalmente é a intersección de dúas liñas. Se aceptamos e agora debusamos un punto, aquí tedes a opción do punto, pois podes ver a intersección de dúas liñas. Iso podese cambiar, se non vos gusta ese deseño, pois coller outro. Eso é a gusto do consumidor. Okay? E vedes aquí como cambiou o seu aspecto. E polo demais, estas opcións as vimos. Polo demais non temos nada máis que indicar. O deixamos aí.